Os pontevedreses volveron a ocupar esta fin de semana as rúas da cidade. A mirande parte o fixo respetando as normas establecidas polo goberno e mostra disto foi o número de denuncias interpostas pola policía local. 14 na fin de semana, o que eleva o total dende o inicio do estado de alarma a 476. Si é certo que houve requerimentos e información a respecto de como se ten que facer esta saída, esta desescalada. Reincidentes temos a 22 persoas, en total 39 persoas reincidentes, con 101 denuncias en total. É dicir, o 79% das denuncias que hai son de persoas reincidentes. Co primeiro paso do desconfinamento posto en marcha e aproveitando o bo tempo rexistrado na fin de semana, foron moitos os que aproveitaron para pasear ou saír a correr. Por iso, a zona da Illa do Cobó foi a que rexistrou maiores aglomeracións, algo que justificou así esta mañá o goberno municipal. Hai que ter en conta neste sentido pois que o sábado coincidían varios factores que provocan que a xente pois acudise máis ás rúas. Ter en conta que era sábado de compras entre festivos, previo ao Día da Nai, entón coincidía eso co primeiro día de saída para facer deportes e paseos, coas fases horarias, coa aínda moitas dúbidas de como articular esas fases, de falta de información. Entón, si é certo que houve un pouquiño máis de aglomeración, sobre todo o sábado. O certo é que estas aglomeracións rexistradas na xornada do sábado van cada vez a menos. Sen embargo, o goberno local segue pedindo responsabilidade e prudencia a toda a cidadanía. A xente xa se vai ordenando, xa vai ocupando os espazos de maneira xa máis selectiva e tamén os horarios con unha maior corrección e maior cuidado. Eu volvo a incidir e volvo a pedir prudencia, responsabilidade á hora de sair á rúa. Con carácter xeral faise, pero lóxicamente ao principio tamén nos choca un pouco porque levamos, pois eso, 48 días sin ter xente nas rúas e agora de repente volvemos a ver as rúas e os espazos con xente. As cifras de contaxios continúan mellorando en Pontevedra e iso repercute tamén na recollida de lixo porta a porta. Actualmente hai 5 domicilios activos. Isto supón un descenso de 9 casos con respecto á semana pasada.